fillos non nos tuveran, eles nos tiñan. Os defectos. Eu fui para gobernar os vellos, a resto me deixaron o que tiñan. Para o día de mañá, poder levar a velha así. Entende? E desde os días que marchei de Catarapos, que marchei nos 55, non me quedou solidade ninguna. Ninguna! Entende? Ninguna. Non sei que falaba antes, non me acordo que falaba. A nai de Jesús de la Gata. A nai. esa fía que me dixo, non faz caso ao mundo, señor, non faz caso a ninguén. Fixaste moi ben. Esa fía que me dou a verdade. É a mellor muller que topei, de compañeira. Era irmã do tio Pedro, sim. Me chamaba, a nai de Luís de Betas, me chamaban Pepa de Noite, Pepa de Betas. Mira. As outras, Tamén ou non? Pepa de Betas, xa te digo. Non tamén. Fui a mellor persona que topei, indo para lá. María. Mándame. Acordaste de cando se fixe a iglesia de San Mamede? De cando? Se fixo a iglesia de San Mamede? Non. A que se trouxeron as campanas? Tampouco. Que as trouxeron bois da montaña, un par de bois? Non. Acordaste cando se lle puxeron o pararraios á iglesia? Non, tampouco. Sentín falar isto, eso sentiron falar, que fora un propore e que caíra abaixo. E sabes que dixo? Non. Non me acordo de todo, tampouco. Sí. Se non son unha chica de allá que non teño máis que a Para o cara igual. Era 87. Teño 88 anos. 88. Nací no ano 27. Estaba de acordo con os días do día. 88. Mira. Ven unha rapaza de louro xunto a min. Mira, eu... María. Ven unha rapaza de louro xunto a min. Ensinaba os nenes de louro. Tantos lugares como hai. E tendes que vir ao sector xunto a min. Xunto a unha analfabeta. Para que lle dixera que xogábamos no recreo da escola. Tanto os rapazes como as rapazas. Que para a rapaza, para quen era unha asignatura. Por visto, que era unha asignatura. E eu, como viestes parar a Fetós dende tan longe? É claro, a de non, tiña unha amiga de San Mamede. E a amiga de San Mamede dixo-lhe, mira, eu digo-te isto, eu conozco esta muller, teño confianza con ela, a conozco, porque incluso a criei, fixe andar bola. Entonces vai ser heredero. Essa que é assim, tenho que perguntar se te atende. Então, perguntou-me essa rapaza, mira, esta de novo, passa isto, e eu disse isto, atende-la, atendo mulher, eu digo o que sei. É bem, esta de novo, a mala andar, e não trocou no coche. É mais trocou outra companheira. É bem me perguntar que era o que fazíamos quando sabíamos ao recreio. Tanto os homens como as mulheres. Que casualidade, hoxe preguntamos-te outra vez. Entende? Eu expliquei-lhe tudo. Di, É todo escribiu, é todo gravou. Pero acordaste agora o que facía? Os homens acordan, outros non. Non ves? Os homens andaban a pincha. É a churra. Andaban a pincha. O pinchín. A pinchín andaban as mulheres. Os homens andaban a pincha, nós chamamos assim, como assim. O Castro. E punham a pala aqui. E desde a pala, que o pinchín tinha que quedar a pala, que se non lle daba, eles chamavam de andar a pincha. Andaban a tornela. Sabes o que era? Sí, ando ben eu tamén. O trombo. Non, a tornela. A tornela. Son tornelas, son fumeiros que se clavan. Andaban Os petos chamaban os ca trompa, non estaban nas sevillanas. A trompa. sevillanas. A trompa. Andaban o pinchín o mudo grande, e puñan a quen tocaba, puñan ali, e depois, non ganaban e outros perdían. E a Tres Marinos tamén se andaba daquela, non? E andaban ao rei, Al rei. un de burro e os outros pasaban por riba. Nós chamamos a churra. Bueno, cada un ten o seu nome, entende? Que andaba. Os homens. É que vem se As mulheres andábamos a Tres Marinos. O Tres Marinos, o Castro, Andábamos ao casco. Andábamos a Reda,
espera un momento, espera, como é a cantar esa? Como é? A la rueda, rueda, pan de canela, dame un bicho, bicho, para ir a escuela, maripé, maripé, sentadita me quedé. Pero esa tamén me axudei. Esa tamén me axudei. Cantaba de vos, Bruno. Vos tamén non É que se están cantando as cousas antigas, as cousas de dai... Vamos a casa, vamos a Xe pisar, a Tres Morinas. vamos a tres maridos. De Marinos a Namara, pues tres E vamos así. Aquí no te veías a Vamos a mí. Sí, porque son dos sempre, claro, tres Marinos, o Castro, é así. E tamén andábamos a Salón de Habitación, non? A Pitacía, puñas o faro de ellos e... Sí. Eu en vez de andar a iso, se me mandaba a maestra ir á fonte e pelantes tocadas. Ela